fatalista de cualquier tempo pasado medio nunha terra productiva reciclada agora mesmo por nós cando tin antes de antes eu non sei de que ano están a falar dime tú cual é o teu nome de quen ese tú que faz. Amigas, amigos, moi boas tardes. Pois malea que o xefe de obra colleu unhas merecidas vacacións, aquí seguimos en Aberto por Reforma. Que queremos? Pois ofrecervos música que se fai no país. Quen somos? Rosa Rodríguez no control de son, Conchita de la Fuente na produción e Pepe Carrira no micrófono. Que cando empezamos? Pois xa. La la la
Sorriso Mundial é un dos temas incluídos en Ruido Branco, que é o segundo traballo desta banda de Marín que funcionan dende o ano 1996. Eles chamanse Liorna. E hai 15 anos principiaban a traballar unhas rapazas de nome Leilía, precisamente así como se chama o seu último traballo, no que recollen colaboracións con outros artistas. Pero nós imos coitar e imos lembrar un dos temas do seu penúltimo álbum, Madama, se souberas.
Se souberas un dos temas de Madama, o penúltimo traballo asinado por Leilía. E continuamos na Radio Galega, continuamos en Aberto por Reformas, e imos coitar un dos temas do segundo traballo deste gaiteiro afincado en Lugo, chamado Pepe Bamonde, o seu grupo. Tivo moi boa acollida o primeiro álbum, A Biouga, e agora tamén está sendo presentado en Sociedade Onde Nace o Vento. Ten cancións como este Ares de Montillón. No inferno hai unha festa e ole morena, aquí a panos condanados, ai la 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 la. O de moto calla jaita e ole morena, ai cordetes arrejañados, ai la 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 la. Mariñeiro non que vai en un ben, un carreteiño que carrete ven, que carrete ven, que carrete ven. Mariñeiro non que vai en un ben. O piollo a maila pulja e ole morena, e andan na hierba sejare, ai la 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 la. Ela e vai o jarrapato a ole morena, e tirriado co xantare, ai la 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 la. E mariñeiro non que vai en un ben, un carreteiño que carrete ven, que carrete ven, que carrete ven. Mariñeiro non que vai en un ben. Ai la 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 la. Agora nun canto máis e ole morena, ai que teño a garganta seca, ai la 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 la. Mariñeiro non que vai en un ben, un carreteiño que carrete ven, que carrete ven, que carrete ven. Mariñeiro non que vai en un ben, mariñeiro non que vai en un ben, un carreteiño que carrete ven, que carrete ven, que carrete ven. Mariñeiro non que vai en un ben.
A mediados da década dos 80 tiven a oportunidade de coñecer a un bergantiñán chamado Xosé Manuel Leirís, un home que era un animador cultural de toda aquela zona, un home que tristamente desapareceu e que nos deixou as súas cancións gravadas nun único traballo que se chamaba Ese lago inmenso. A modo de homenaxe para Xosé Manuel Leirís, Eirís, como era alcumado artísticamente, Baiucas Fondas. Non sei se te cansarás, durmexa a tua canción bonita. Teus vellos ollos perdidos, cantas verbas de cristal, bailarás de cauquín sen a culpa. Baixo os teus bicos de sal, corazón son de ti e máis. E moitas naus non voltaron, por sempre en ti morará. Lembrarás en su vez de las de amor. As tuas baiucas fondas, nomes dos meus irmáns. As tuas baiucas fondas, meus ollos queren voltar, meus ollos viven en ti. Entre tis terras mauríes, a tua inmensa verdade, peixe gris, peixe azul, dá medo pensar que ao céu nunca poderás chegar. Morrerá o gran sol do céu. Das tuas baiucas fondas, nomes dos meus irmáns. As tuas baiucas fondas, meus olhos querem voltar, meus olhos vivem em ti. Odio febreiro. Vai frío, non ten ningún só día de festa e para rematalo o día dos namorados. Se por ter non ten nin os mesmos días que outros meses. Volve a creer no mes de febreiro porque en Ford Selección este é o mes dos vehículos de ocasión. Coches de menos de 2 anos e kilómetro cero completamente garantidos e revisados a prezos case conxelados. Pasa por un concesionario Ford. Rede Ford de Galicia. Saga Jazz, unha colección que recolle nomes míticos do jazz. Chet Baker, Charlie Parker, Miles Davis, Thelonious Monk. Grabacións indispensables que agora toparás por só 5,95 euros cada CD. No teu espazo de música, El Corte Inglés. Pancarta.com. Estamos á vanguarda en impresión digital.
Entra na web pancarta.com, elixe o produto que necesites e deseña o ti mesmo. Impresión en gran formato e alta resolución. Gran variedade de materiais e prazos de entrega curtos. Máis información no 902 232 202. O Concello de Navia de Suarna, na comarca dos Ancares, destaca pola sublimidade do seu contorno, os seus montes, o río Navia, as rutas de aventura en todoterreo 4x4. E pola festa da Androlla, o domingo de Entroido. Se queres pasar unha xornada espectacular, o 26 de febreiro ven a festa da Androlla, en Navia de Suarna. Agardámoste. Na túa viaxe de noivos, Halcón Viajes, dache máis. Do 13 ao 20 de febreiro ven descubrir as nosas ofertas exclusivas. Eleva un 11% de aforro a pagar con Visa Halcón. 3 regalos seguros. Atención sen destino. Pago en 6 meses sen xuros. Consúltanos antes de mercar a túa viaxe de noivos porque Halcón Viajes é a forma máis intelixente de viaxar. Todas as mañás hai un día por diante con Xusto López Carril. Así sou o último programa. Duérmete, niño chiquito, duérmete, no me des pena, duérmete, no me des pena. ¿Qué dirán que llora un niño? ¿Qué dirán que llora un niño en casa de una doncella? E isto é unha pincelada do que nos imos a topar na próxima edición de Un día por diante. A música en directo de Xavier Díaz e adozamos la sobremesa co restaurador Marcelo Tejedor. Un día por diante con Xusto López Carril. De luns a venres de 9:30 a 2 na Radio Galega. Ser amigo, estar sempre contigo,
disco próximos aquí a colar. Na lonxanía até o fin dos solidarios. Entón a historia tamén sería o xeito mellor da testemunha lo que facer do home que xa inventou a humanidade, que xa inventou a humanidade. Os aplausos para este ser Triunfar, un álbum que o proxecto NARF gravaba aproximadamente hai 2 anos no Pava Borquita Belén aquí en Compostela, un magnífico directo, un dos proxectos no que están Marcos Teira, Pepe Sendón e Fran Pérez, e outro deses proxectos chamase Psicofónica de Conxo. No 2000, en Porto, gravaban o álbum Psicópolis, no que estaba este Amor Cromático.
Amor cromático, un dos temas de Psicópolis, un espléndido traballo asinado pola Psicofónica de Conxo, sonando na Radio Galega, en aberto por Reformas. E imos agora con estas propostas que nos chegan dende Lugo, a Safari Orquestra, Distancia. De veces esquece de onde veu quen é, quen son os seus, a loucura que deixará mil fotos borrosas máis, mentres ves como as cousas se van entre as mans, están peor do que poden estar, as palabras non saen xa, as cousas que non debes contar, verbos que non podes conxugar, esperar, rematar, intentar ou deixar, situacións que non se aclararán, a cabeza non para de xirar, estacións de inverno, trens de verán. Por non terte máis cerca, así neste día metálico estou, entre a forza ou a razón daquel que de veces esquece de onde veu quen é, quen son os seus, a loucura que deixará mil fotos borrosas máis, mentres ves como as cousas se van entre as mans, están peor do que poden estar, as palabras non saen xa, as cousas que non debes contar, verbos que non podes conxugar, esperar, rematar, intentar ou deixar, situacións que non se aclararán, a cabeza non para de xirar, estacións de inverno para trens de verán. What I love. Estou entre a forza ou a razón daquel que de veces esquece de onde veu quen é, quen son os seus, a loucura que deixará mil fotos borrosas máis, mentres ves como as cousas se van entre as mans, están peor do que poden estar, as palabras non saen xa, as cousas que non debes contar, verbos que non podes conxugar, esperar, rematar, intentar ou deixar, situacións que non se aclararán, a cabeza non para de xirar, estacións de inverno para trens de verán. Temperaturas dispares, non mexeu entre nós, busquemos sitio templado para entendernos os dous, estacións solitarias, apiadeiros que enganan, unha falsa calma, o teu tren non me para, soidade que me rebenta, unha dor que me mata, na miña estación o teu tren non me para, e agardo que baixes, pero ninguén baixa, unha dor que me mata, o teu tren non me para, é tan longa a distancia neste tempo de guerra, desilusión que me afunde por non terte máis cerca, a noite faise longa, o día nunca chega, desilusión que me afunde por non terte máis cerca, é tan longa a distancia neste tempo de guerra, desilusión que me afunde por non terte máis cerca, a noite faise longa, o día nunca chega, desilusión que me afunde por non terte máis cerca, terte máis cerca, tan longa a distancia por non terte máis cerca, neste tempo de guerra. Esta é unha homenaxe ao meu profesor de estatística que me suspendeu cun 4,95. 4,95. É o meu xefe, pola bronca que me botou por chegar 2 minutos tarde. E o pelmazo que sempre se pon a tocar a bucina a hora da sexta.
Esta é unha homenaxe para todos aqueles aos que lles preocupa que alguén poida picarlle las rodas. E aos que non, tamén. En Ford, ata o 31 de marzo, neumáticos 4x3 e regalámoslle un gorro, luvas e bufanda Ford por realizar calquera operación de mantemento. En Ford pensamos en ti. Pensamos na túa seguridade. Neumáticos segundo medidas de campaña. Rede Ford de Galicia. Do 24 ao 26 de febreiro, Ferrol vístese de moda. Do 24 ao 26 de febreiro, Ferrol vístese de branco. No recinto feiral de Punta Arnela, 7º Salón Nupcial de Blanco, 5º certamen de jóvenes diseñadores de moda. Un encontro co mundo das celebracións, un gran escaparate con todas as novidades e tendencias do sector. Salón Nupcial de Blanco, en Ferrol, do 24 ao 26 de febreiro. Se o que buscas é o sabor tradicional do embutido galego, Embutidos Suarna acércacho a túa mesa. Embutidos feitos dun xeito artesanal para o disfrute do teu paladar. Chourizos, salchichóns, botelos. E non nos olvidemos da original, a de sempre auténtica Anrolla de Navia. Embutidos Suarna, en As Veigas, Navia de Suarna. O sabor tradicional do embutido galego. No Entroido, unha das festas máis tradicionais de Galicia, que postre recomendaría? Os mellores restaurantes recomendan a tradicional tarta de Santiago que elabora Tarta Sancano, un postre galego 100% natural. Recorde, no Entroido, para quedar ben de postre, Tarta Sancano. Sorpresa, o verán xa está aquí. Halcón Viajes acaba de lanzar o seu primeiro folleto de verán 2006, pero a prezos do 2005, e cun 11% de devolución se pagas coa túa Visa Halcón, e ademais podes pagar en 6 meses sen xuros. Increíble, verdade? Pois recolle gratis o teu folleto en Halcón e reserva antes o 31 de marzo. Devolvemos un 11%. Halcón Viajes, a forma máis intelixente de viaxar. Crónica das 8 é a cita da tarde para saber que pasou na nosa terra. Rocío González. Na Crónica das 8 resumimos todo o que pasou en Galicia. Escoitamos as voces de todos os protagonistas do día. De luns a venres, ás 8 do serán, Galicia segue sendo o primeiro. Crónica das 8. Radio Galega. Servizos informativos.
Noites de Verbena, un dos temas de Evolucionarios, o álbum que a matraca perversa, este grupo da Estrada e Compostela, publicaban no 2004, e no que, por certo, pois, teñen unha cancionciña que aquí o amigo Xurxo pon de cando en vez para dedicarme, non? Ese Pepiño Carreiras que tanto éxito lles está dando. Bueno, pois continuamos con outro grupo que chega dende Pontevedra. Eles son os Fervellas Berzas, o Noso Mundo. O Noso Mundo, a música de os Fervellas Berzas. Con eles chegamos, amigas, amigos, a esta despedida desta primeira edición da Semana de Aberto por Reformas.
Decirvos que vos acompañaremos ao longo de todos estes días, porque o amigo Xurxo Souto pillou unhas vacacións ben merecidas, e para disfrutar da vida, que de eso se trata. E nos marchamos ata mañá, xa sabedes, a mesma hora, ás 4:05, con máis obras en aberto por Reformas, e mentres tanto quedades con xente que tamén lle gusta a festa e tamén lle vai a marcha. Os Cempés, Circo Monte Curuto. Son as 5.